O certo que a nivel de directiva, tanto como a mí que son entrenador, pois non teñamos unha idea definida de dicir, pois neste segundo ano a sacamos, non? O que pasa que, como tamén sacamos no primer ano xa, algún equipo de bateres de senior, de traíña, eles mesmos, propios remeros, foron os que quixeron adiantar logo. Tiña tantas ganas de competir que eso, que un pouco foron eles os que decidiron apretarnos, a directiva, a min, e dicir, temos que intentar sacar a trainera porque no verán apetecenos moito competir. O certo que estamos nun caso un pouco peculiar, non? Porque temos, por un lado, temos uns rapaces xóvenes, juveniles, que empezaron o ano pasado, e algún senior incluso, que empezaron o ano pasado, houve que enseñarles desde cero. E por outro lado temos uns 6, 7, 8 remeros senior que xa fai tranquilamente como 10 anos que non remaban. Digamos que este ano hubo que intentar fusionar todo eso, non? O que era eso, a uns enseñarlle a remar e a outros quitarlle o óxido que tiñan no que son as articulacións, non? E, bueno, a verdad que a experiencia é moi positiva, non? Non imos poder realizala no campo tradicional que fixemos toda a vida. Por culpa de Cona, desde que fixeron o espigón novo, non é tan fácil para poder acceder a él, nin é tan cómodo para botar as embarcacións. Entón, imos a facer a regata en 6 largos, porque non nos dá para máis distancia ao campo, e imos a facer dentro do que é a dársena dos arrastreros. En contra, o que ten de bo é que é unha regata moito máis visible, van ser 6 largos, 5 viradas, entón pensamos que vai ser moi espectacular para o público. Pois o estado da nosa traíña é unha traíña do ano 98, unha Pedro Cuesta, un pouco anticuada para a actualidade, e, bueno, vamos intentar competir con ela, non vamos estar á mesma altura dos outros clubs. Agora este ano conseguimos que a Sociedade Deportiva Tirán nos deixase prestada unha traíña milivia para poder medirnos os nosos rivais, e no futuro intentar ter unha propia para o noso grupo de remuneración. ¡Una atrás!